mariñeiros nos, para mariñeiros nos, para mariñeiros. Para mariñeiros nos, para mariñeiros nos, para mariñeiros. Para mariñeiros nós. Carmen, poñerá xabrón no váter que se acabou, E ti pa que o queres se non te lavas? Pinto, como era aquilo de facerse amigo do enemigo? Aquilo era... Si no puedes con tu enemigo, únete a él. Eso dixo Jiménez Los Santos cando era comunista. Creo. Para que ven esa profunda cita? Eu con eso non quero cita ningún, Únicamente que me fixera falta carnada pa nasa. Pero as nasas ben as excusamos, con esas alimañas coméndonos o peixe todo. A que alimañas te refieres? Cales? Os grandes arrastreros? Os que pescan con dinamite? Ágilas pescadoras, non as podo sacar da cabeza. Ágil e cobre. Só hai unha. E máis lle velía levantar o vuelo desa cabeza porque aí dentro non teñe nin serrín para facer o niño. Ágilas. Lástima dunha. E pa que queres, Ramiro? Esas pouca carne teñen para comer. E para fazer un colchón ca pluma ibas necesitar a especie inteira de ágil e pescadora que hai no mundo. Cetrería, Pinto. Os meus antepasados eran nobles. E sempre nos levou a idea a casa con rapazos. Pero, Ramiro, ti estás cego. O que ten que ver é o halcón. Eu dígolle, vai, casa e volve. E el vai, casa e volve. Carallo, Ramiro! Como se nota que as de familia noble, sí, señor. Conoce as normas todas de cetrería. Pois mira ti, que nós podemos che axudar a que ti continúes cas tradicións dos teus antepasados. O que pasa é que un ágil imperial é cara. O que sea. Un ágil imperial. Andato-che 2.000 euros na tua conta. Trato feito. E vaite preparando que vamos empezar cas prácticas. Cobi, imos de aí buscar ese precioso ejemplar de ave rapaz. Necesito axuda porque son bastante peligrosas. Xa che aviso que eu non me chegue a ela, Ainda son moi xoven para morrer. Ramiro, encarga bebida abonde. As prácticas vámolas facer no desierto. Xa sabes que é onde se inventou a cetrería. E vamos ir ao desierto. Necesitaremos un camello. Deso xa teño eu. Ramiro, nin se che ocurre levar unha gota de auga, Nese desierto hai oasis na pila. E ademais estamos en temporada de chuvias. Que ó? Ese rapaz ven ou non ven? Aí ven Pinto co animal, ó. Moi ben, Ramiro, que guante máis bonito. Coño, carallo. Que o heredaste dos teus antepasados? Ti, pon o brazo, que aquí está esta fiera. Yes. Pois máis ben parece un miñato. Un águila imperial. Talmente como as que tiña antes a bandeira de España. Pero esta non é negra. Esta é rubia como ti, Ramiro. Ti ahora o único que tens que facer é lanzala e xa ela caza. A ver, veña. Que? Colleu algo? Tuveste suerte. Unha con esa preña. Jova, esta águila é un lince. Vouche agardar no murral. Pois cantar, canta como Angeliña. Ramiro, é para despistar. E se hai un faisán por aí que, se hai un águila, escapa. Veña, non seas tonto, Volve a lanzar e desta vez dalle un pouco máis de tempo, a ver se colle algo.
Que de non volví o águila. E te lá a 10 metros, co. Menú de pez e collido. Carallo! Un jabalí! Pero isto só ten a cabeza. E o resto do corpo? Ramiro, é que querías que quedara diante dun águila imperial en Gallú? Pa próxima, a ver se estás máis espabilado, Para mariñeiros nos, para mariñeiros nos, para mariñeiros. Para mariñeiros nos, para mariñeiros nos, para mariñeiros. Para mariñeiros, nós.